temos que resolver unha composición de textos. E son moitas as cousas que nos piden para deste tema, que abrangue as resencias e o reinado de Isabela II, é dicir, de 1833 a 1868. Así que imos directamente con este tema 4, a construción do Estado liberal, principios do liberalismo e diferenzas entre as familias políticas da época. Historia Takeaway. Que nos pide 5 cousas en concreto. Así que, como mínimo, teríamos que, primeiramente, amosarlles que coñecemos as características xerais do liberalismo, para despois diferenciar as dúas correntes básicas dentro desta ideoloxía liberal, que darán lugar ás 3 grandes familias políticas da época. O terceiro punto é coñecer as diferentes constitucións deste período e saber a cal das correntes do liberalismo pertencen. Se teñen principios do liberalismo doutrinario, moderado ou progresista. Como cuarto aspecto, pídennos que identifiquemos os líderes das diferentes familias políticas. E, finalmente, como quinto punto, exixen que amosemos que coñecemos o papel que xogou a monarquía nesta loita entre os liberais e indicar que relación ten isto coas diferentes etapas do reinado isabelino, sen afondar nas mesmas, como non, xa que non teríamos nin tempo nin follas no prego do exame. Insistimos que isto non consiste en que chapedes a teoría do tema e a soltedes tal cal. Tedes que partir sempre dos textos que vos poñan, que non coñeceremos até o momento exacto do exame. Aquí vos aportamos algunhas ideas de como afrontalo, partindo de 2 composicións de texto que sobre este tema sacaron na BAO en anos anteriores. Como veredes, son diferentes. Como escoitaredes, a teoría é a mesma. Así que hai que adaptar a exposición da teoría á proba concreta. Temos que demostrar que coñecemos as características xerais do liberalismo, esa corrente filosófica, sistema político e social que triunfa coas revolucións atlánticas de fins do século XVIII. Sabimos que a primeira manifestación en España foi a labor legislativa das Cortes de Cádiz. Houbo posteriormente o trienio liberal de 1820 a 1823. Mais é a partir da morte de Fernando VII e das resencias de Isabela cando o liberalismo se comece a consolidar en España. O máis sinxelo é comparar as características do absolutismo coas do liberalismo para salientar os cambios que supoñen. No documento 1 dunha das composicións expúñanse algunhas das ideas do carlismo. Partimos dela e comparamos coas do liberalismo. Podedes pensar que xa que nos fala do carlismo nos podemos centrar en comentar as ideas xerais do absolutismo, mas non, debe permitirnos explicar as características xerais do liberalismo, que é o que se nos pide. Así que teríamos que comentar si ou si? A proposta por unha monarquía constitucional, fronte absoluta. O poder do rei vai estar limitado pola Constitución. A separación de poderes que aparece na Constitución, legislativo, executivo e judicial. Unha soberanía que provén da nación, non é de orixe divina, como no absolutismo. As persoas son cidadáns, non súbditos dun rei absoluto. Recóllense dereitos e deberes e a igualdade ante a lei de todos os cidadán, fronte ás diferenzas xurídicas da sociedade estamental. Por outra banda, pódese falar do dereito ao voto e do peso que vai tomar a burguesía dentro desta nova sociedade de clases que xorde co sistema liberal e co capitalismo. É moito máis que probable que apareza un texto dunha Constitución. Nun dos exemplos das probas da BAU aparece o preámbulo da Constitución de 1837 e noutro a do 45. Que nos van permitir estes textos? Demostrar que coñecemos as correntes básicas da ideoloxía liberal, doutrinaria ou progresista, e en que etapas foron o grupo ideolóxico dominante. Partide sempre do texto. Se aparece a Constitución do 37 progresista, presentades, buscando no texto os exemplos que vos permitan entrecomiñar en que é progresista. Despois expoñedes en contraposición os posicionamentos dos liberais doutrinarios. Se a que vos poñen é a de 1845,
facedes o mesmo. Neste caso, insistiríades en comentar os principios do liberalismo doutrinario, que é o que aparecería no texto, buscando as citas no propio texto. Aquí teríades que aproveitar para decir que foi a Constitución que máis tempo estivo vixente no reinado, o que nos mostra que dominaron moi maioritariamente os moderados, liberais doutrinarios, apoiados pola raíña. E que compararedes o que mencionamos antes. Monarquía constitucional, mais os moderados defenden un poder do rei máis forte, fronte aos progresistas que buscan unha maior limitación do poder do monarca. Sobre a separación de poderes, ambos as defendían, pero era moito máis grande entre os progresistas. O rei tiña máis peso no poder executivo e legislativo na Constitución moderada. A soberanía é nacional. Este é o punto onde menos diferenzas presentan. Úneos fronte aos absolutistas, partidarios dunha soberanía de dereito divino, e diferencios dos demócratas, o terceiro grande grupo da familia liberal, surdido na segunda mitade do século, que defende unha soberanía popular. No que se refire aos dereitos dos cidadáns, estes son sempre máis restrictivos nas constitucións moderadas que nas progresistas. O principal dereito que garantirán os moderados era a propiedade privada. No que respecta ao sufraxio, o dereito ao voto, ambas as dúas correntes defendían un sufraxio censatario, dependente das rendas das persoas, moito máis restrictiva entre os moderados fronte unha máis amplas para os progresistas. Serán os liberais democráticos quen defendan un sufraxio universal masculino. Tamén poderíamos falar das diferenzas do modelo de Estado, máis centralista entre os moderados fronte unha maior autonomía para os concellos, por exemplo, por parte dos progresistas. E, por último, tamén se podía facer mención á relación entre Igrexa e Estado. Os moderados apostarán por modelos máis tradicionais, cun catolicismo como a relixión oficial, fronte aos progresistas que apostarán por unha liberdade de culto. Serán os demócratas quen defendan unha separación neta entre Igrexa e Estado. Como vedes, a partir do texto da Constitución, podedes comentar as diferenzas entre as correntes liberais. Partide sempre da ideoloxía da corrente que apareza no texto. 1837 a progresista, 1845 a moderada, doutrinaria. E dalle de máis espazo ao comentario dos aspectos que aparecen no texto. Se os outros non aparece, comentadios ao final, indicando, pois ademais de todo o que vimos de narrar, de relatar, de escribir, do exposto, pois etcétera, etcétera, etcétera. É posible que apareza un texto que vos permita comentar amplamente o papel dos militares na política española deste período. Non só del, xa que eran frecuentes os pronunciamentos xa dende o reinado de Fernando VII, tal como vimos no tema anterior. En que podemos insistir? En que, aínda que o liberalismo triunfou sobre o absolutismo, a guerra civil iniciada entre as faccións liberais e absolutistas, coñecidas como guerras carlistas, van condicionar o establecemento do liberalismo en España. A situación de guerra case constante dificulta a construción do Estado liberal e dalle aos militares esa importancia crucial en política, os espadóns como eran coñecidos na época. Non é raro que as principais figuras políticas de todo o reinado sexan militares. Espartero, Narváez, O'Donnell, líderes das faccións progresistas e moderadas. Non existían partidos políticos organizados, tal cal o entendemos hoxe, estruturados, senón que eran grupos de apoio a estas figuras senlleiras, que actúan a maneira de caudillos. A utilización constante do pronunciamento é característica de España, o que mostra a fragilidade do sistema liberal. Independentemente do sistema de sufraxio existente, era o recurso ao golpe de Estado, non as eleccións, o que garante o acceso ao poder. Non existiu neste tempo unha alternancia pacífica ao poder. Cada facción, unha vez ocupado o goberno, impuña unha constitución cunha ideoloxía que reforzaba o seu poder e excluía o contrario. Despois de dúas resencias, cun peso importante progresista, o pronunciamento que leva ao poder o general Narváez inicia o reinado de Isabel II, onde os moderados exercen moi maioritariamente o poder. A década moderada, 1844-1854,
e a década unionista ao goberno da Unión Liberal de 1856 a 1868. Este dominio moderado só se verá interrompido polo bienio progresista, de 1854 a 1856, onde maleo pouco tempo no poder e que non puderon aprobar unha nova Constitución, levarán a cabo unha labor política con efectos para o futuro, como a desamortización civil de Madoz ou a lei de ferrocarrís. O papel da monarquía non foi ser árbitro nas disputas políticas, senón que foi un apoio crucial para este dominio do liberalismo moderado durante o seu reinado. A morte dos principais líderes moderados, que eran apoios da raíña, os generais Narváez e O'Donnell, deixou na soa. O liberalismo democrático, da man ou co peso específico dun novo militar, o general Serrano, non supuso un cambio de goberno senón da caída do reinado de Isabel II. Iniciaríase o sexenio democrático. Mais isto xa é un novo tema.